Pois a Escola Mestre Mateo recibe un alumnado que principalmente provén do bacharelato de artes. Tamén temos alumnado que ven de unha enxeñería ou algún bacharelato de tecnoloxía a facer, por exemplo, deseño de produto. Xente que fixo unha titulación na universidade e ven aos ciclos para aprender a parte de taller, de Belas Artes para a escultura, por exemplo. Es un poco heterogéneo. Tiene poco tiempo, entonces es como muy condensado el conocimiento. 1 año y medio concentrados y tienes que aprender muchas cosas. Pero de lo que se trata es que una vez que salgan de aquí, ellos por lo menos tengan una base para poder identificar las piedras preciosas. É unha profesión que non é moi conocida. Non está de máis que a xente conozca os procesos todos que se realizan para realizar unha joia. A mestura que podes facer da parte de diseño cando traes os teus proxectos a parte de taller. Sempre resulta interesante aprender isto de geología, todas estas impresiones das pedras, como clasificalas, como identificalas. Historia tamén, conocer como a humanidade sempre tuvo joias de unha forma ou de outra. Aquí se coge unha parte de aprender tradición con outra que intenta buscar outras vías. Pasalle a moita xente que pensaban que simplemente iban a chegar aquí a facer roupa, dibuixar e xa está, pero non, aprendes moitísimas máis cousas. Aprendes marketing, a saber as calidades dos fíos, as calidades das teas, composicións, diferentes técnicas, bordados, tintes. Matemáticas, física, química aplicadas ao diseño. É moi importante que os alumnos nestes estudios coñezan as telas porque é a materia coa que van a traballar fundamentalmente. Teñen que aprender a sacarles partido. Teñen que ter coñecementos moi amplios de patronaxe, porque son os planos cos que se construyen as prendas. A roupa que a mí me gustaba, eu non a topaba en ninguna parte, entón eu dixen, eu quero facer unha roupa que me gusta. Para eso necesito saber confeccionar, saber como deseñar, para que me guste a mí e para que tamén lle guste aos demais. Moita xente pensa que é unha carreira simple, que simplemente ves a dibuixar, non é así. Ten moitas cousas detrás. A Escola Mestre Mateo hoxe en día é o único lugar en Galicia onde se pode aprender isto. Non temos centros públicos que se preocupen pola plástica tridimensional, entón é que é o único sitio que queda. Entón, a oportunidade de vir a un centro onde se proporciona todo o material, onde vas a traballar en este ambiente, que temos aquí de ferramentas, de materiais e tal, é única, entón ou pasas por aquí ou non o coñeces. Eu creo que por primeira vez na miña educación escolar paixóname vir aquí. Creo que iso é importante desto. Busco fundamentalmente atopar iso que temos todos, que poida ser expresado con outra linguaxe que neste caso é a escultura. Para min, calquer persoa que lle guste a escultura, que teña un interese por eso, debería pasar por aquí. Hay gente que viene con conocimientos previos de diseño, otra gente que viene sin conocimiento ninguno. Una de las experiencias que me llevo de estos años en la Mestre que más me marca es estar en contacto con las nuevas tecnologías, aprendes a trabajar con programas en 3D, por lo tanto aprenderás a trabajar con impresoras 3D y eso parecía hace años algo muy lejano y eso es lo que más me gusta. Hacemos modelos 3D, los representamos en planos, renderizados, vídeos, animaciones y además incorporamos materias que utilizamos esos modelos 3D para realizar fabricación digital. Las áreas profesionales que tiene esta titulación es para diseñador de producto de cualquier industria. Cualquier tipo de objeto de producto tendría cabida en el diseño de producto. Impresións 3D, poder ver feitos os modelos que ti creas no ordenador en físico é impresionante. La tecnología es cambiante, el software es cambiante, el hardware, entonces lo que se busca es que trabajen de forma autónoma. Que me motivou? Pois de primeiras, dar renda solta á miña creatividade e poder ata, se o deseso, cambiar o mundo. Creo que cualquier persona que
tenga interés nesta disciplina, pois quedaría moi satisfecha con este grado. Primeiro que necesita unha persoa para animarse a esta carreira é creatividade, originalidade, ter un pouco de ganas de facer cousas. E a partir de aí é todo aprender. A parte académica da aprendizaxe está coberta porque pensamos que saen preparados para traballar, tal e como nos confirman as empresas nas que realizan o módulo de formación en centros de traballo. Por outro lado, está tamén a saída de creación artística, moi presente tamén no alumnado xa titulado, acadando premios en diversos certámenes, mostrando a súa obra personal en galerías, en salas de exposicións. Penso que ten salidas, xa que unha máquina non pode sacar as fotos por ti. Ten que haber fotógrafos para sacar as fotos. Podes experimentar calquer tipo de fotografía, tanto de analóxica como en estudio, sin comprometerte a nada. Podes mirar cal é a vía que despois é a que máis che gusta e te podes dedicar a ela. É unha experiencia que sempre é moi boa. Considero que sí que estou tendo unha boa preparación, porque a verdade é que os profesores, a maioría, son moi atentos. Cando tes alguna dúda ou precisas axuda, sempre están aí para botarche unha mano. Realmente o que me gustaría que se levaran do paso polo módulo que imparto é, o primeiro de todo, pasión polo que fan. Penso que é moi importante que creen dende o corazón, que lles guste o que fan e que ademais disfruten facendo.